A Rúa Loureiro Crespo de Pontevedra estreará aspecto este verán. O Concello calcula que as obras de reforma que se están a executar encaran a súa fase final. A verdade é que estamos con unha obra complexísima, porque tanto os servizos que se están poñendo na calzada neste segundo treito estaban moito máis superficiais do que estaba previsto e do que figuraba nos papéis iniciais. E iso está encarecendo a obra e está facendo que vaya moito máis lento. En algúns sitios traballan casi que a ritmo de arqueólogo ou de arqueóloga. A dificultade maior se temos en conta que se trata, segundo Gómez, dun dos barrios con maior densidade de poboación de Galicia. Así as cousas, o Concello asegura que os veciños están satisfeitos, máis aínda tras o compromiso do Executivo de modificar o cruzamento coa Rúa Forcarei para facilitar o xiro dos vehículos. Estuvemos observando exactamente como entran os coches nesa zona e, efectivamente, ao viren dende arriba, moitos pisan a beirarrúa, digamos, cando xiran á dereita, a que lles queda a man dereita. Quedalle sitio ben para entrar, quedaríalle sitio ben para entrar desde sin pisar a beirarrúa, pero, efectivamente, non o están facendo. Hubo algún veciño que nos avisou e, bueno, pois vamos a refacer un pouco ese ángulo de entrada. Este verán tamén rematarán a reforma dos campos e a apertura do novo vial que conectará a zona da antiga Tafisa con Monteporreiro. Por iso o Concello xa traballa nos proxectos que comezarán despois da época estival, entre eles a reforma do cruzamento entre as rúas Italia, Alemaña e Bélxica, en Monteporreiro. Zona de aí, crear un grande espazo urbano donde os veciños e veciñas de Monteporreiro pois podan atoparse, encontrarse e dar solución a un problema, a unha característica do barrio de Monteporreiro que, ao ser deseñado con edificios sillados, separados uns de outros, é difícil atopar este tipo de espazos urbanos. A reforma da rúa perimetral da Praza de Barcelos e as reformas da Santiña e de Rosalía de Castro son outros dos proxectos que o Concello ten sobre a mesa para despois do verán.